Hola, chámome Leo Bellas, son un dos fundadores xunto ca miña muller de Lenat. Somos unha pequena empresiña que elaboramos cremas de froitos secos, granolas e snacks. Estamos ubicados en Cambre, no Temple, retiño da Coruña. Nós xa desde hai moito tempo e moitos anos éramos consumidores de produtos ecolóxicos. Incluso as cremas facíamolas para nós, para os nenos na casa, cal xa éramos coñecedores e consumidores de produto ecolóxico. Cando veo a pandemia, entonces nos reinventamos todos e decidimos darle un xiro á vida. Empezamos a xestar o que era o proxecto de Lenat. De feito, os amigos decían: "Oi, por que non o profesionalizades? Por que non facedes isto que está boísimo e os vendedes?" E así foi, nos lanzamos ao mercado a finales do 2022, xa coa certificación do CRAEGA. Empezamos con 4 referencias a finales do 2022, empezando pola crema de cacahuete básica, unha crema de cacahuete picante novedosa en España, e despois dúas cremas máis elaboradas que eran de almendra, canela e limón e de cacao, naranxa e avellanas, que por certo esas dúas cremas están premiadas internacionalmente en Londres. Despois fomos aumentando, digamos, a petición popular a gama de produtos. De feito, temos unha crema con abelá, dátil e cacao que funciona moi ben, ademais no mundo Inditex. Temos outra con abelá e chocolate blanco que tamén está gustando moitísimo. Despois decidimos incrementar o que é, digamos, a gama de produtos e introducemos o que son as granolas. De feito, dúas das variedades que utilizamos empregamos o que son as froitas deshidratadas de compañeiros nosos do CRAEGA e Trasdeza Natur. A ventaxa que tes do produto ecolóxico é que tes un produto, digamos, que é sostible, que ten o compromiso co medio ambiente, e non tanto greenwashing como hai polo mundo adiante, que todo o mundo di que é o produto ecolóxico cando non o é. Entonces tes unha certificación e un selo europeo que te avala, entonces eso vai na calidade do produto e sobre todo que é un produto moito máis sano.